Informativo local. Televisión de Cerceda. Boa tarde, aquí estamos na radio e a televisión de Cerceda, como é habitual a 1:30 da tarde. Vamos adiante xa ca información en este mércores, día 26 de febreiro. Hoxe falaremosles dese congreso da Axencia Espacial Escolar Galega. Tamén lembraremos o entroido, como se vai a desenvolver, a desenrolar o entroido aquí en Cerceda, de un seminario de defensa personal, e tamén recordando que o Colexio da Silva gañou o concurso para elaborar unha exposición sobre a obra Época e Lingua das Cantareiras e a poesía popular oral, as figuras homenaxeadas en este ano 2025, no próximo 17 de maio, Día das Letras Galegas. Tamén falaremosles dese envellecemento activo en Crobas, que volve a ser a zoa tapón no tema referente á polilla da pataca, de un curso que se vai a celebrar en Ordes, un curso celga, tamén de a oficiña, unha oficiña móvil de retorno, e xa remataremos co tempo en Galicia para a xornada de mañán xoves. E falamosles de que o Auditorio Municipal de Cerceda acolleu na xornada de onte martes o Congreso da Axencia Escolar Espacial Galega. Este curso, pois en este curso alumnos e profesores de diversas materias de 6 centros participaron no proxecto educativo e colaborativo interdisciplinar de posta en marcha dunha cápsula estratosférica, entre os que destacan o Instituto Eduardo Pondal de Ponteceso e tamén o CPI plurilingüe o Cruce de Cerceda. Presentáronse os resultados desta misión, da misión, en este caso, do pasado ano, así como os obxectivos para este ano 2025. Tamén dou unha charla ao profesor de Bioloxía da Universidade da Coruña, Manuel Becerra. Quedámonos con Gemma Castro, que é a directora do CPI, o Colexio de Cerceda, e tamén co alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez García. É unha honra darnos a benvida ao 6º Congreso da Axencia Espacial Escolar Galega, un espacio de aprendizaxe, curiosidade e innovación. En primeiro lugar, queremos agradecer a presencia do excelentísimo alcalde do Concello de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, aquí á miña dereita, que sempre apoia a educación e a ciencia como piares fundamentais do noso futuro. Non podemos esquecer a persoa que fai posible este congreso este ano, Raquel Beira, a profesora de Física do noso colegio, cuxo esforzo e pasión pola ciencia inspiran a todas e todos, e, por suposto, un agradecemento moi especial a todo o alumnado do Clube de Ciencia do CPI Cruce que fixo posible este evento. Tamén queremos destacar a participación dos colexios aquí presentes: Eduardo Pondal de Ponteceso, Xelmírez II de Santiago, Marco de Camballón de Vila de Cruces, Panxón de Nigrán e CPI Cruce de Cerceda, que con cada proxecto que idea fannos soñar con novas formas. Que este congreso vos inspire, vos motive e vos faga mirar algo máis aló, porque o futuro está nas vosas mans. Gemma, para min é sempre unha satisfacción poder estar con todas e todos vos nas iniciativas que tedes, e ademais é un orgullo estar tamén hoxe neste 6º Congreso da nosa, a Axencia Espacial Escolar Galega. Pois benvidos ao noso concello, e que saibades que nós temos un parque acuático, vale? Así que no verán agardamos a vosa visita. Sin máis, gustaríamos simplemente decir 2 temas moi breves. Un é, desde logo, a defensa sempre da educación pública, e nese sentido teño que poñer moi en valor o que se fai no CPI o Cruce, sempre innovando, porque ademais este tipo de cuestións non cabe dúbida que supoñen sempre un esforzo, non? Unha dedicación. E, por outro lado, facer fincapé no feito de que o ser humano é ser humano tamén en canto a que ten curiosidade. Eu, desde logo, agradezo todo o que académicamente vivín, pero cuestións como o feito de que miña nai fora libreira, e non veño aquí para falar de min, pero me mercara libros de animais de pequeno, libros tamén que tiñan que ver cos planetas, pois incrementou esa curiosidade. E a curiosidade é fundamental. Cando realmente un ama aquilo que está estudando, é cando mellor o aprende. E, polo tanto, se conseguides ter unha inquietude, sobre todo a unha materia tan dada á curiosidade como é a astronomía,
mellor que mellor. Sin máis, agardo que teñades un gran congreso e expresarvos tamén da miña parte, da parte do todo o Concello de Cerceda, a miña admiración a todo o que facedes. Moitísimas gracias. Somos Iria, Antía e Noelia e hoxe imos a falar sobre a investigación que realizamos no colexio do efecto que pode ter a radiación ultravioleta no ADN. O ADN é un material que contén a información hereditaria nos humanos e en case todos os demais organismos. Atopas en todas as células do corpo, en concreto no núcleo destas, que é onde se forman os cromosomas, como ves no dibuixo de aquí. A radiación ultravioleta é un tipo de radiación que provén do Sol e, inda que ten beneficios na saúde, tamén pode producir graves riscos. Para este experimento lanzamos á estratosfera uns viais con ADN da boca que se extraeron dun mestre e dunha alumna que podedes ver aquí. Para o noso experimento tomamos mostras de dúas persoas diferentes por si se daba o caso que algunha delas se perdera no camiño á estratosfera, que foi o que pasou. De cada persoa tomamos dúas mostras, unha para quedar aquí na Terra e outra para enviar na cápsula. Así, deste modo, poderíamos observar posibles diferenzas entre as dúas mostras. A nosa hipótese inicial é que a radiación ultravioleta non vai afectar a nivel macroscópico ao ADN. Aquí están os materiais que utilizamos, a cápsula, que tamén podedes ver aí. Están por orde, que pasa que hai algunhas que non se ven, unha pipeta, as placas Petri, o microscopio, a lupa binocular, porta e cubre obxectos, os viais, deterxente, un pouco de sal e de auga, tubos de ensaio, base de precipitados, un pau de madeira para poder remexer e alcohol. Para expoñer a radiación ultravioleta as nosas mostras, mandámolas nunha cápsula estratosférica, deixando un dos viais na neveira para poder comparalos. Tendo en conta que a cápsula alcanzou uns 32.000 metros de altura e a radiación empezou a afectar arredor do kilómetro 25, estivo arredor dunha media hora exposta á radiación a menos 50 graus e a 9 hectopascales. Aquí podemos ver as fotos do que quedou na Terra, arriba con lupa e abaixo con microscopio, dai o cambio de luz. E aquí o que foi na cápsula. Como podedes ver, non hai grandes cambios, polo que, segundo o noso estudio, a radiación non lle afectaría. Aínda que a nivel macroscópico non conseguimos ver diferenzas, serían precisos doutros estudos máis rigorosos para poder notarse algún cambio. Con todo, deixamos unha marxe ao erro para poder realizar estas probas das que vos falará agora a miña compañeira Noelia e así ter máis certeza na nosa investigación. Como posibles estudos posteriores, nos propoñemos facer un electroforese, que para os que non sepan o que sería fragmentar o ADN e ver como as moléculas de ADN máis fragmentadas se moven máis cara a esas bandas que podemos ver na imaxe se están danadas. Tamén propoñemos unha secuenciación de ADN na cal podríamos secuenciar o código exacto do ADN e ver se hai posibles cambios ou algunha mutación a un nivel máis exacto. Isto sería todo. Queremos agradecer tanto ao noso profesor de Biología, Xacobo, como a Raquel, a profesora de Física, e a Axencia Espacial do Colexio, a nosa, por este proxecto. Moitas gracias. E ora falamos xa de outros temas, concretamente do Entroido. E o próximo martes, día 4 de marzo, será o Festival Infantil e Xuvenil do Entroido no pabellón municipal de Cerceda. Será dende as 4 da tarde ás 8 da tarde e haberá hinchables, flocos de millo, talleres pintacaras, unha plataforma 360 e fotos. Haberá tamén chocolatada, que será esa chocolatada ás 6:30 da tarde. E xa o sábado, de 8, será o Entroido veciñal organizado por a Asociación Lucerna. E ora tamén lle recordamos que Cerceda acollerá o próximo sábado 15 de marzo un dos seminarios intensivos de defensa personal femenina que impulsa a Diputación de A Coruña. Está dirixido a mulleres de entre 12 e 70 anos e celebrarase entre as 10 e a 1 da tarde no pabellón municipal de Cerceda. O plazo para anotarse remata o 11 de marzo. Está impartida pola Escola de Defensa Personal e Policial HKF. Trátase dunha iniciativa gratuita, pero que conta con plazas limitadas, polo que
se requiere inscripción previa. As menores deben ter autorización dun representante legal. Esta debe realizarse mediante un formulario online habilitado na páxina web do organismo provincial ou na web ou redes sociales do Concello de Cerceda. E ora tamén lle recordamos que o Colexio da Silva gañou o concurso para elaborar unha exposición sobre a obra Época e Lingua das Cantereiras e a poesía popular oral, as figuras homenaxeadas en este ano 2025 no Día das Letras Galegas. A Secretaría Xeral da Lingua da Consellería de Cultura da Consellería de Educación otorgou ao Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva o primer premio do concurso para elaborar unha exposición sobre as cantareiras e a poesía popular oral, as homenaxeadas en ese Día das Letras Galegas o próximo 17 de maio. Os alumnos do Celso Emilio da Silva elaboraron unha exposición de 10 cartéis sobre as cantareiras e a poesía popular oral e un caderno didáctico que guíe a observación dos cartéis e fomente a labora de investigación do alumnado sobre estas homenaxeadas. Neste certamen, ademais, puideron participar todos os centros docentes de ensino público non universitario dependente da Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional. A convocatoria estableceu dúas categorías: a categoría A para os centros de educación infantil e primaria e a categoría B para os centros de educación secundaria obligatoria, bacharelato, formación profesional e ensinanzas de réxime especial. Polo tanto, declararon gañador do concurso na categoría A pois a exposición As cantereiras e a poesía popular oral elaborada polo CPI plurilingüe Celso Emilio Ferreiro de Cerceda, en este caso de A Silva, que recibiu o premio en metálico de 2.000 euros. E agora estamos con outra información porque dende o Departamento de Benestar do Concello pois sigue ampliando a actividade de Enforma Corpo Mente o envellecemento activo. Actualmente estáse levando a cabo nos locais sociais de Rodís, A Silva, Queixas, Meirama, A Baixa ou en Cerceda. Esta actividade consiste en realizar actividades para adestrar a memoria, a gimnasia e mantemento básico para manter a mobilidade. Dende agora, no local social de Cerceda non se realizaba o taller de memoria e comenzará a realizarse a gimnasia tamén de mantemento. Xa hai 30 persoas anotadas. Si algunha persoa quere sumarse, pode facelo nas oficinas do Concello ou no local social donde se imparte esta actividade. Trátase dunha actividade totalmente gratuita. Tamén agora falamos da parroquia de Encrobas porque volve a ser zoa tapón no tema da polilla da pataca. A Xunta actualizou as zoas afectadas pola polilla da pataca e as que son tapón, é dicir, limítrofes e de contención, pois manteñen todas as medidas fitosanitarias establecidas previamente ás anteriores resolucións o día de hoxe. Os datos de seguimento deste organismo nocivo mostran un avance significativo na súa contención previa a unha posible erradicación en varias zonas demarcadas, que non se detectou a presencia deste organismo durante 2 anos consecutivos, o que fai posible o levantamento das medidas fitosanitarias de erradicación en outras zonas. É necesario manter as medidas fitosanitarias vixentes ata que pasen 2 anos dende a última captura. Os agricultores de todas as zoas tapón indicadas en esta resolución, entre elas a parroquia das Encrobas, deberá comunicar inmediatamente despois da sembra, en todo caso antes do 1 de abril, todas as parcelas cultivadas con pataca. Esta comunicación debe realizarse utilizando o modelo do anexo 2 da orden do 6 de xulio do ano 2021 e poderá presentarse na oficina rural máis próxima ou en calquera dos lugares e rexistros establecidos en esa normativa reguladora do procedemento administrativo común, a través tamén da sede electrónica da Xunta de Galicia. A plaga, denominada polilla guatemalteca da pataca, provocada por o organismo nocivo denominado Tecia solanivora pololín ou Scabripolsis solanivora, pois foi detectada na comunidade autónoma en Galicia en agosto do ano 2015. E
E ora falamosles da Mancomunidade de Ordes porque organiza un curso de 40 horas para presentarse ás probas do CELGA, o certificado da lingua galega ou as competencias clave en lingua galega. O curso CELGA comenzará o 10 de marzo e serían os luns e mércores en horario de 10 a 12 ao mediodía e ata o 14 de maio. E por a súa parte, as competencias claves en lingua galega é un curso de 10 horas e será os xoves de 10 a 12 do 3 de abril ao 15 de maio. Poden inscribirse ata o 6 de marzo no teléfono 981 68 0002. E ora tamén lle recordamos que o próximo xoves, día 13 de marzo, estará no campo da Feira de Cerceda unha oficina móvil do Plan Retorno da Xunta de Galicia. Trátase de un punto de atención presencial coa finalidade de presentar un servicio de información e asesoramento para as persoas emigrantes retornadas a Galicia e as súas familias e responder ás demandas e necesidades derivadas do retorno. Poden pedir cita no teléfono 900 102 380 ou na web www.emigracion.xunta.gal. E xa estamos co tempo en Galicia para a xornada de mañán xoves, porque mañán pois estaremos, a nosa comunidade estará nunha situación intermedia entre altas e baixas presións durante o día de mañán. Con isto teremos brétemas en comarcas do interior e que irán disipándose deixando ceos moi abertos en xeral con nubosidade de tipo alto, con máis nubes na metade oeste da comunidade e as temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso en zoas do interior, mentras que as máximas non terán cambios e os ventos soprarán de suroeste, frouxos en xeral con intervalos de moderados no litoral. E ata aquí esta información en esta xornada de mércores. Moitísimas gracias por estar aí ao outro lado na radio e a televisión de Cerceda. Saúdos de Manuel Eirís en realización e de Marisol Rodríguez quen lles falou. Ata mañán, que teñan vostedes unha boa tarde.